Vale, pois imos comezar algo antes de tempo, algo insólito, mas como íamos ter que recortar depois a charla pro xantar, pois imos dando. Vou ser moi breve nas presentacións porque penso que a utilidade así desta conversa é coñecer un pouco desde as vivencias destas dúas compañeiras pois unha etapa histórica que case engancha coa que apresentou antes o Mario ou deixanos máis as portas do presente e depois abrir unha conversa para ampliar un pouco o foco dese mapa porque as persoas que contamos hoxe María vai reunir un pouco a experiencia da militancia na AMI, tamén contando cos contributos e coas experiencias de outras dúas compañeras que presentou agora, e o David ven tamén un pouco máis da parte como comentaba antes na súa pregunta, da nova política, previamente militando no BNG, e como non está contemplado o total das experiencias militantes galegas, porque sería algo moi extenso, pois empregar un pouco este painel, esta sesión, para desde dous contributos moi específicos poder abranxer máis experiencias, máis culturas e poder atingir tamén un pouco o programa que temos. Penso que a sesión anterior do Mario foi interesante para contextualizar un pouco, para casi sistematizar certas cuestións. Agora imos baixar un pouquiño máis a terra e depois iremos tamén continuando con outras sistematizacións de como nos politizamos na Galiza, non? Para saber como se politizaban as mozas a comezos do século XX e até, como consideraron as súas militancias. Contamos coa María Osorio, que vai tamén falar das experiencias de outras dúas camaradas compañeras da AMI, de Charo López e de María Frabagaría. As tres compañeiras coincidiron na Asamblea da Cidade Independentista, actualmente a organización extinta, non ten unha presenza partidista, mas as tres compañeiras seguen facendo parte do ecosistema do independentismo e participando de outras iniciativas que seguen mantendo ese xeito de estar no mundo e na Galiza. E o David Rodríguez, ademais de escritor e de colaborador nalgúns medios, pois diseñador gráfico e ven do mundo da nova política, que como se comentaba antes, coa experiencia das Marias, pois tamén algunhas segue pervivindo, mas non como ese grande bloque, ese espazo definido que participou un pouco de disputar certas hexemonías políticas a nivel institucional ou político en xeral. E sen máis, vou cortar xa aquí, depois abrimos unha quenda de preguntas, un pouco ordenadamente para acabar ben a unha media. Avisar de que por cuestións de logística do Pazo imos ter que sair pola porta, fazer así unha reviravolta, sair pola de abaixo, volver a entrar, un lío. Baixamos por aquí, por estas escaleiras, e despois entramos pola outra porta do Pazo, esperades un pouquinho até que montemos a comida e depois vemos de volta aquí ás 4. Esta sala vai ficar fechada e tamén a outra porta, entón, pois seguir e a quen vai adiante e non nos dispersamos de visto. E nada, sin máis, vai comezar primeiro o David. Moi ben, pois gracias, Elia, gracias a xente de Clara Corbelle por convidarme. Bos días a todos e a todas. A miña intervención tituleina da esperanza movimentista a nova política. Veredes que vou tratar de facer un percorrido que una estas dúas experiencias. Comezo entón. A miña intervención vai consistir nun moi sintético balance histórico dun período que por forza debe arrincar na caída do muro de Berlín en 1979 e na expansión global da hexemonía neoliberal e que rematou, na miña opinión, no ano 2008, aínda que os esquemas xestados durante os anos 90 e comezos do 2000 seguisen funcionando como se nada pasase, como fan os debuxos animados que camiñan sobre o aire aínda que o chan remate.
A fin da Unión Soviética marcou un antes e un despois non só no equilibrio de poderes mundial, senón tamén na imaginación política da esquerda. O fracaso ou derrubamento dos modelos de organización inspirados no marxismo do século XX abriu unha etapa de crise teórica e estratégica. Mas tamén supuxo, e isto é importante do punto de vista dunha nación sen Estado como a nosa, unha sorte de primavera dos povos posmoderna que viu florecer independencias de pequenos países, sobre todo do antigo bloque do leste, e cantos á diversidade e á disolución dos estados en supraestructuras tecnocráticas ou en microestructuras descentralizadas. Un pouco a este espírito responde, aínda que non fose exactamente posterior a este marco que marquei como inicial, pero creo que responde a ese espírito do tempo tanto a continuidade e a expansión da Unión Europea como, no caso español, o sistema autonómico. Unha retórica cosmopolita e posnacional que actuaba como cobertura ideolóxica do proceso de deslocación das multinacionais europeas e norteamericanas en zonas do sureste asiático e do norte de México, que gustenos ou non, tamén nos beneficiou na medida en que apuntaba, impoñendo un certo sentido común multiculturalista, a potencia soberana dos grandes Estados-nación. Non se contenta que non quere, pois, como sabemos, nunca este país se homologou tanto culturalmente no sentido pasoliniano, é dicir, homologación ao ethos capitalista, como nos tempos dese multiculturalismo liberal. No que toca ás formas organizativas e ideolóxicas da esquerda euroamericana, estas tamén se viron impregnadas dese espírito do tempo, onde antes predominaba a lógica partido-sindicato, a centralidade do conflito de clase e máis o antiimperialismo, comezaron a cobrar protagonismo novas clivaxes políticas alrededor de cuestións como o ecoloxismo, o feminismo, a loita LGTBI, a cuestión migrante, etc. O caso das grandes narrativas e a reivindicación do pensamento débil tiveron como contrapartida a expansión global dunha única gran narrativa, a da fin da historia, e dun único pensamento forte, o da racionalidade economicista. Para a esquerda, no plano orgánico, a reivindicación dos movimentos sociais albiscouse como o xeito óptimo de dar cabida a toda esa nova heteroxeneidade e de deixar atrás unha heranza que daquela, esas excepcións, era percibida como incómoda. Mentres nas capas progresistas máis mornas acadaban éxito o modelo das ONG, utilizadas non poucas veces como instrumentos de soft power occidental no mundo colonial, en ambientes máis radicais emerxían propostas inspiradas tanto no posoperaísmo italiano como no zapatismo mexicano. Teóricos como Antonio Negri e Michael Hart, ou tamén John Holloway, puxeron sobre a mesa críticas profundas á tradición comunista clásica, a idea da toma violenta do Estado, a centralidade do antiimperialismo e as nocións de vanguarda política e mesmo de militancia. A isto hai que sumar un optimismo bastante naif, visto cos ollos de hoxe, a respecto da aparición de Internet e de outras novas tecnoloxías e das súas bondades para a organización internacional e antixerárquica do connotariado, termo que se empregaba con profusión neses tempos, así como para sortear as estruturas organizativas previas, analóxicas e burocráticas. Este corpus teórico e práctico acabaría confluindo no ano 2001 na cidade brasileira de Porto Alegre, baixo os auspicios do Partido dos Traballadores de Lula da Silva, na fórmula dos foros sociais mundiais, concibidos como a némese do Foro Económico Mundial de Davos, onde anualmente se reúnen as élites políticas e financeiras occidentais. Os foros sociais mundiais non foron só encontros masivos, senón que tamén representaron a tentativa de darlle corpo a un internacionalismo renovado, a un espazo de articulación para movimentos sociais que se recoñecían entre sí. En Porto Alegre, cidade daquela gobernada polo Partido dos Traballadores, experimentouse, por exemplo, coa idea dos orzamentos participativos, unha ferramenta que logo sería moi reivindicada pola chamada nova política española. A
aínda que os resultados non fosen moi espectaculares. O feito de que os foros se repetisen en lugares como Nairobi ou Mumbai anunciaba que algo se estaba a mover nese sur global que hoxe vemos en condicións de pular pola adecuación ao mundo multipolar das obsoletas institucións saídas da Segunda Guerra Mundial, como o Banco Mundial, o FMI, a ONU ou a OTAN, e doutras creadas en tempos posteriores como a Organización Mundial do Comercio. Era, de alguma maneira, a continuación en tempos de refluxo do espírito de Bandung e o capítulo anterior á emerxencia dos BRICS. Ao mesmo tempo, os foros sociais mundiais puxeron en evidencia unha eiva obxectiva que no presente continúa sen estar resolta: a impotencia dos modelos da toma do poder herdados do século XX. Aquelas fórmulas, caracterizadas todas elas por levarse a cabo en países de capitalismo pouco maduro, que contaban con masas inxentes de campesiños non integrados na economía capitalista nin no Estado, xa non resultaban suficientes para dar resposta á morfoloxía institucional e á composición de clases do capitalismo tardío. Non obstante, as solucións do tipo tomar o poder sen tomar o Estado, que moitos dos habituais dos foros propoñían, xa eran cuestionadas en tempo real no seu propio espazo dos foros. Por exemplo, lembro debates instigados polo grupo de Le Monde Diplomatique, onde xa problematizaban este tipo de actitudes de desentenderse do Estado, digamos. Unha forma de Estado que, contra o que moitos teóricos anunciaban e o noso presente corrobora de xeito palmario, non semellaba estar para nada en retirada. Se descemos este panorama ao noso país, vemos tamén unha pegada clara que podemos considerar chegou a conformar unha sorte de cultura política fugaz. Non sei se o señor Mario estaría de acordo ou pode considerar como algo a estudar, non? A fugacidade desta cultura. O anti-autoritarismo dos anos 90 serviu a Xosé Manuel Beiras para construir un discurso alternativo ao do nacionalismo hegemonizado polo UPG, nun tempo en que a xerra entre stalinistas e socialdemócratas xa non resultaba mobilizadora, sobre todo pola conversión da socialdemocracia ao socioliberalismo. A rebufo do esquerdismo expresionista de Beiras acabaría establecéndose con distintos graus de proximidade orgánica con a nova Irmandade Nacionalista unha sorte de coalición implícita entre todo, en realidade, casi todo, pois a maior parte do independentismo non participou, todo hai que dicirlo, de todo o que ficara fora da órbita do BNG, era o que decía antes, non? De que hai unha especie de coalición curiosa, non? Que se produce. O que, bueno, aí chamar ferrinismo, é dicir, o mundo da FPG, elementos máis ou menos piñeiristas, ou próximos ao que podrían ser a órbita galaxia, que é o compromiso con Galicia, por exemplo, espintanistas, etc. Paralelamente, nos ambientes da esquerda española alternativa presente en Galiza, aquel espírito líquido combinouse, unha vez pasado o entusiasmo movimentista do 15M, coas ideas neopopulistas de Ernesto Laclau e Jacques Almouf, que aplicaba, facendo alarde de pragmatismo, o grupo de referencia para este mundo na Universidade Complutense madrileña. Este populismo, ao contrario das reflexións teóricas de Negri ou Holloway, estaba orientado á cuestión do Estado e á toma do poder. Deixaba atrás as elucubracións máis abstractas sobre as multitudes e o imperio para centrarse en fórmulas concretas de conquista institucional a través da Estrategia Nacional Popular e da preocupación pola disputa do relato mediático. A tentativa, malia as ínfulas intelectuais do núcleo irradiador, nacía abocada ao fracaso por non ter en conta algúns factores importantes na análise do Estado español. Que este carece de masas non integradas no capital e no Estado, as masas que ainda ten ou teñen algúns países latinoamericanos, de onde se importou estas ideas populistas. 2, que a diversidade nacional interna impide a substitución política a través da idea de España, aínda que esta se pretenda progresista, e introduce, naquel contexto, naquel momento, a través da evolución do proceso catalán,
Un vector, o nacional, que sempre actúa na política do Estado español canta a contradición de clase. 3, que froito da pluralidade nacional interna do Estado español, xa existían movimentos organizados en clave nacional popular, con décadas de experiencia e arraigo en algúns territorios e capaces de evidenciar as contradicións desta nova esquerda española. No final deste interregno que tratamos de describir, situouse a experiencia do Foro Social Galego de 2008, ano no que o crack financiero mundial habería marcado o declive da fórmula dos foros sociais e o crecemento exponencial do malestar social nas sociedades opulentas do norte global. Aquel espazo reuniu actores moi diversos, o chamado beirismo, axentes próximos á Esquerda Unida, e tamén persoas que anos máis tarde terían un papel clave na conformación de Podemos en Galicia, aínda que daquela pretendían encarnar o movimentismo puro. Algúns deles acabarían coincidindo na experiencia da Alternativa Galega de Esquerdas, que foi, en moitos sentidos, un laboratorio da nova política. E aquí chegamos á final desta viaxe. A chamada nova política naceu coa vontade de transformar as institucións desde dentro, tomando a enerxía dos movimentos sociais, mas tentando non quedar enguedellada na lógica institucional. O seu catastrófico desenlace no noso país está aínda pendente dunha autocrítica seria. Aquí se reproduciron dilemas estruturais da forma partido, e atreveríame a dicir que de calquera agrupación humana enfocada á acción, como son a separación entre base e liderado, a tensión entre o dinamismo mobilizador e a necesidade de institucionalización das propias organizacións, o risco de profesionalización e cooptación, etc. Pero tamén se padeceron os erros esperables nunha época desideologizada e colonizada polo ethos capitalista. Elaboración de listas electorais por aluvión, ausencia de cultura militante, éticas de clase media non problematizadas, preponderancia de cadros universitarios desexosos de abandonar a precariedade laboral, guerra interxeracional, inmadurez política, mas, sobre todo, a fenda que fixo que o experimento resultase problemático desde os seus inicios, volveu ser, ao meu ver, a cuestión nacional, o que se concretizou na guerra aberta pola autonomía galega do experimento ou a sumisión á política española tanto a nivel institucional como orgánico. En resumo, o tránsito da esperanza movimentista á nova política é un fío que conecta Porto Alegre con Compostela, o zapatismo con Ague, as teorías de Laclau coas leas e discrepancias no seo do grupo de Marea no Congreso dos Diputados e no Parlamento Galego, e a práctica dos orzamentos participativos coas chamadas alcaldías do cambio. É unha historia de aprendizaxe, mas tamén de erros de bulto, de acción desesperada, nun tempo no que o nacionalismo maioritario estaba desconectado das novas xeracións e os fluxos madrileños ameazaban con entrar ata a cociña esquerda galega. Esta frase responde á miña motivación na implicación nestes experimentos, nestas experiencias. Unha época de adanismo, de narcisismo e de frivolidade, de triunfos tan espectaculares como efémeros e de derrotas tan fulminantes como pouco analizadas. Un tempo no que xa non estamos, sen que isto signifique que dispoñamos dunha resposta para a gran pregunta leninista, hoxe que encaramos a mutación do que Nancy Fraser chamou neoliberalismo progresista nunha cousa nova que semella, cando menos nos Estados Unidos e en Europa, pode ser aínda moito peor. Moitas gracias. Bueno, bos días. Estamos sempre inmersos e inmersas en dilemas, verdade? E, bueno, acabas de citar varias palabras pois, que tamén resonan na miña cabeza, non? Fracaso é unha delas, derrotas, bueno, son cousas que sempre están por aí detrás. Bueno, eu non tiña que estar hoxe aquí sentada, non me tocaba a min, pero ao final acaboume tocando. Tocaba a outra compañeira, pero está próxima a ter un fillo, cousa que hai que celebrar, e tiven que vir eu. Eu teño 46 fillas, máis ou menos, bueno, espero que me deixen participar tranquila. E espero tamén contarvos o que reflexionamos entre as tres
de maneira máis ou menos interesante, que non se me vai quedando moita cousa no tinteiro e facéndome explicar o mellor que poda. Bueno, cando nos comentaron que tiñamos que falar sobre cultura política, tradición política, bueno, era así un pouco un totum revolutum. Cando nos contactaron, puxosenos a cabeza un pouco así a dar voltas e non sabíamos moi ben por onde enfocarnos. E dixemos, non temos moito tempo para preparar a intervención, motivos laborais, motivos X. A nivel teórico tampouco sabíamos moi ben por onde enfocarnos. Entón dixemos, coa parcería das compañeras que nos contactaran, ten que ser unha intervención de tipo experiencial. Temos que vir contar como vivimos nosas cousas e como ese contexto que nos empapaba nos facía facer o que facíamos. Entón, esta mañá, vindo para aquí, vi unha faixa que despois á tarde creo que vais falar de futebol, vais a falar de futebol. Era unha faixa, creo que era do Celta, se alguén o sabe concretamente, que me corrixa se me equivoco, que poñía Grazas Pontevedra, voltamos, creo. Era de aquí para aquí. Sí, bueno, estou fora das equipas do sur do país. Bueno, a cuestión é que iso significa que alguén está creando tamén cultura, non? Está facendo un contexto común baixo que te sintes identificado. As túas emocións están recollidas aí, ti vas ao fútbol por algo, ti estás facendo determinadas cousas por algo. Entón eu acordei e me dixen, pois isto é un pouco que nos vamos a explicar. Que era o que estábamos facendo e que era o que nos facía estar ali daquela maneira. Vamos a empezar contextualizando así un pouco a cuestión e despois intentar explicar de alguma maneira, así máis ben tipo rascuño, e oxalá se poda continuar no futuro, cales eran os nosos repertorios, o sea, que campañas, que cuestións políticas onde poñemos o acento que representaban esa maneira de entendernos. Bueno, eu penso que nos podemos considerar fillas, como a maioría de todos e todas militantes galegas de sentimento nacional, non? Penso que nos podemos considerar fillas do esquema marxista-leninista, non? Aplicado na Galiza de maneira mayoritaria polo partido que xa se citou, a UPG, pero nós aquí tamén queremos facer como unha pequena postilla que forma parte da nosa tradición militante netamente independentista. Digamos que nos aceitamos aqueles 10 puntos da UPG críticamente, no sentido que, sobre todo, non? A UPG dos 60 estamos falando, o primeiro e o último ponto, a nosa tradición política sempre o escolleu un pouco máis con pinzas, no que ten que ver, sobre todo, o 10º punto, co tema do federalismo co resto do Estado español. Polo tanto, nós sempre nos reivindicamos, sí, somos fillos desta tradición netamente galega, pero somos fillos desta tradición querendo que o espello nos devolva unha tradición nítidamente galega, fiel, digamos, non? Porque vades ver que nós sempre tivemos como unha obsesión pola cuestión vamos a ser certeiros no que queremos facer, pois iso, de maneira un bocadiño máis crítica, non? Entón, ese esquema marxista-leninista que nos levaba a facer? Bueno, pois campañismo, levábanos a facer a interpretación da realidade segundo ese esquema, levábanos a facer campañas en centros de traballo, levábanos a traballar desa maneira, non? Movimentista, levábanos a reproducir pois o esquema de partido dentro do movimento, a duplicar estructuras de acordo a ese esquema movimentista. Que outro punto tamén, por diferencialo así un pouco? Bueno, pois que a nosa base militante, entroncando un pouco con este que vos comento da crítica a aqueles 10 puntos da UPG, a nosa base militante tiña como referencia o nacionalismo que era netamente independentista máis de ultramar. É dicir, o Comité Revolucionario Revista da Habana que se definían netamente como independentistas, nós recollemos esa tradición, reproducímola na Galiza, por dicirlo de alguma maneira, popularizámola porque non se falaba desta realidade,
E tamén recuperamos aqueles textos a Fouce, o xornal da Fouce da Sociedade Nacionalista Pondal, non? E toda aquela sección das mocidades nacionalistas da zona ourensana, non? Toda aquela xente que falaba abertamente, non? De separarnos, de arredarnos. Entón, por buscar un pouco os primordios do noso accionar político, creo que están aí. E isto en que se traduce? Pois tradúcese en que creo que fomos, dentro do movimento galego e da militancia, a primeira xeración ou unha das correntes que non proviña de liortas internas ca UPX, refírome a que non tivemos carné da UPX, a nosa xeración, de acordo? Entón, cando nos dicen que estes indigenistas, bueno, pois dai ven un pouco tamén o noso, vamos a chamar entre aspas, purismo, se queredes. Pero é certo e é así históricamente e creo que define a nosa cultura política, de acordo? Pensamos que hai unha fenda, estamos falando dos primordios, é dicir, a organización común a nolas tres é a Asamblea da Mocidade Independentista que naceu no 96, como sabedes. Polo tanto, penso que se pode marcar unha liña do tempo que corresponde ao que estamos falando, que é do 96 até a autodisolución, que é no 2014. Bueno, produces unha fenda ideolóxica, cultural, chamémoslle X, no 2005, eu penso. Este home estivo falando de moitas cousas que tamén empezan a estar no trasfondo dos nosos debates, hai un contexto político que muda, e no noso caso, o 2005, bueno, empezase a marcar tamén o contexto por un asedio represivo cada vez máis forte, que, bueno, que se vai resolvendo no 2011, pero que comeza no 2005 de maneira marcada. E isto empeza a exixir unha serie de cambios a nivel organizativo que fan cultura política e que van transformando a forma de organización e que despois no apartado repertorios, pois eso, irei comentando. Pero gustaríame marcar o 2005 como un fito que marca bastante. Por que? Bueno, pois porque aí empezamos a introducir certos debates que despois marcan o accionar das campañas. E a que me refiro? Bueno, pois que falamos aquí o ano pasado disto, empezamos a facer análises diferentes do marxismo, leituras, pois eso, máis colindantes e non centrais, de autores marxistas que empezan a cuestionar a idea de progreso. Pensamos que iso acae bastante ben ao contexto galego, porque, bueno, o noso pobo ten unha estrutura que igual non se axusta 100% os parámetros que tiñamos nós na cabeza, pois eso, do ideario que aprendemos cando empezamos a militar. Había moitas cousas que non se podían explicar. Estaba, por outra parte, o 11M tamén, que poñía encima da mesa temas que non viñan no catecismo. Moita da nosa militancia non sabía que facer, como posicionarse no 15M. Eu era unha entre elas, por esa desconfianza que tes tamén de forzas alleas que te poden arrastrar. Quedamos un pouco á marxe. Bueno, pois isto, había no ambiente certos elementos que nos leva a decir que no 2005 hai como un punto e aparte. E eu creo que a nivel teórico, a nosa corrente, ese punto e aparte, fixo nun libro pequeniño que se chama Defensa da Terra, é a dialéctica do progreso, perdón, e aí é un pouco onde se resume un pouco o noso ideario, non? E se fai, pois é, unha reanálise de todo o imaginario do atraso, representado na Galiza por Beiras, e onde se fai unha valoración, unha revalorización do que é o concepto de nación, moi ligado a un concepto, digamos, tangible de terra, de territorio e de como se defende ese territorio. Entón, eso era un pouco o que andaba no 2005 nas nosas cabezas. E a todo isto hai que acrescentarlle que nós tiñamos, vamos a dicir de maneira máis ou menos clara, pero orgánicamente era así, unha ausencia dun partido adulto que nos dirixira un pouco a, pois digamos, as cuestións.
vamos a deixalo así, pero sí é certo que había unha ausencia orgánica real dun partido que tivéramos que guardar contas. E iso tamén marcou bastante a nosa acción política porque, non tiñamos que explicar así nin dar moitas contas e as campañas decidíanse en asamblea e tampouco había un mando aí claro. Ben, como expresábamos iso? Ben, pois todo isto da conexión co indixenismo como se concretou no noso accionar? Pois decidimos exaltar o propio a través da creación e da divulgación de logos, por exemplo, do que falábamos antes do Comité Revolucionario Revista. Recuperamos todos eses textos, fixemos camisolas e popularizouse toda esa parte da nosa historia que estaba sin descubrir nen divulgar. Realizamos novas leituras e debates, xa vos lo comentei, sobre o atraso económico, criticamos esa visión tradicional e, sobre todo, no accionar máis diario e directo das campañas, empezamos a introducir e cambiar un pouco o foco cara a campañas de defensa da terra. Entón, fixemos sabotaxes a campos de golf, tirábase ovos a centros de explotación que estaban ligadas co turismo e digamos que se focalizou un pouco as campañas cara a outros aspectos. Unha das cousas que tiñamos asumido e que tamén se citou aquí era que éramos un movimento de construción a par que de reivindicación. Entón, esa era sempre a cuestión que tiñamos na cabeza. Temos que denunciar, pero que temos que crear tamén a nosa propia institucionalidade. Entón, é así como se explica que empezamos a tamén crear centros sociais, institucións máis ou menos propias ou lugares onde reproducir os nosos propios valores afastados dese centro de poder, non? Entón, por iso nos reivindicamos un movimento de ruptura, non? Penso que éramos a familia do soberanismo que levaba a etiqueta éramos os da caña, reivindicábamos a acción directa abertamente e estábamos en contra dun monopolio da violencia do Estado e como tal así actuábamos e as nosas campañas tiñan un componente de acción directa claro. E creo que se nos identificou e aínda hoxe como esa parte do movimento e que crea que é inseparable da nosa cultura política, que creou a nosa potencialidade e creou tamén os nosos límites, como tamén en algún momento se apunta no cabezallo das xornadas da Clara Corbelle, hasta que punto a nosa cultura nos limita e nos impulsa, verdade? Pois neste caso creo que sería importante tamén reflexionar. Vamos co lacer, porque fixemos así varios apartados, cales son os nosos repertorios no ámbito do lacer. Bueno, aquí reflexionamos que habría que facer unha diferenciación moi grande entre as vilas e as cidades. Nas cidades houve moito peso do lacer asociado á vida estudiantil, entón tiveron moito peso bares coñecidos sobre todo da zona bella de Compostela, onde se realizaba a vida social, onde se socializaba e onde se creaba cultura política tamén. As vilas, a raíz da creación de centros sociais, nalgúnas, non en todas, comezaron a ter unha vida, se callar, que quería replicar ese ambiente compostelano. Non vou dar a miña opinión persoal aquí, pero é unha pena. E nese contexto tamén comezamos a facer unha crítica do lacer e dos usos das drogas e iso tivo tamén influencia no noso accionar político até o punto que decidimos, non me lembro moi ben en que edición nin en que ano,
eliminar un concerto, bueno, sabedes que había a rondalla da Mocidade Independentista tiña o seu remate un concerto. E decidimos eliminar o concerto e enfrentarnos coa policía nas ruas de Compostela. Entón, bueno, pois isto é un pouco para, resumindo, o lacer e todo o que iba asociado á crítica de drogas. Ben, continuando co lacer un pouco tamén paralelo, o tema musical e a vestimenta, tamén reflexionamos sobre isto. Que bandas de música ou punk rock estaban bastante asociadas á nosa militancia? Bueno, pois, por exemplo, salimos na mente Escarnio, que falaban da propia vida militante. Tamén reflexionamos sobre que había algunha xente que quería recuperar máis grupos, vamos a decir, entre aspas, enxebres. Entón, bueno, pues, en moitos actos dedicábase pues, eso, a reproducir cancións daquella e máis noutro estilo musical e máis ligados a ese purismo, non? que tiñamos. Asociado a isto, fixemos unha recuperación de logos na roupa, como xa vos comentei antes, e tamén reflexionamos, por último, sobre dúas cousas. Sobre a lingua, que formas de falar tiñamos, a parte do feminino inclusivo, pois tiñamos moitas muletillas asociadas á vida militante, que non teñen nada que ver con un rapaz ou rapaza colindante que non militar, e iso formaba parte da nosa cultura política. Desde cartaz, colante, bon, que ten que ver, obviamente, coa opción ortográfica que utilizábamos, pero tamén nos diferenciaba do resto. E, por último, reflexionamos sobre os modelos militantes. E creo que aquí sí temos algúns trazos que nos poden acotar un pouquiño máis e diferenciar do resto, non? Que é asociado a ese contexto represivo que vos comentaba, asociado e un pouco forzados tamén por ese contexto e en resposta, asumir os niveis de compromiso moito máis altos, e os textos reflexan así nunha evolución desa organización cara ao vanguardismo. É dicir, o compromiso neste tipo de organización exixe, ou, digamos, a militancia neste tipo de organización exixe un nivel de compromiso alto e, polo tanto, deixamos de ser ou de aspirar a ser unha organización de masas. Supoño que, bueno, diferenciamos todo o mundo do que estamos falando. Entón, evolucionamos máis cara a unha organización de vanguarda, é dicir, poucos militantes con un nivel de compromiso alto, que eso evidentemente marca a túa cultura política. Empezamos a facer un uso da tecnoloxía crítico, xa non só obrigados tamén por ese contexto, sino porque nos parecía, e eu penso que acertadamente hoxe creo que podemos dicir que hai un problema co uso das tecnoloxías importante. En aquel momento, pois, sí, facíamos un uso crítico, é dicir, os debates que tiñamos debemos ter redes sociais persoais, por exemplo, era unha das cousas que debatíamos, ou tes que estar moitas horas dedicada a isto na vida virtual, co importante que é socializar, bueno, este tipo de cousas. E falamos xa anos atrás, hoxe creo que este debate ultrapásanos con moito. E tiñamos un énfase importante no tema da formación, estábamos sempre bastante pendentes de actualizarnos a nivel pues eso, teórico, de intentar ler, de intentar debater o máximo posible. Tiñamos unha cultura do consenso bastante boa, e eu reivindico, creo que sí, creo que optábamos por... Había confrontacións e había problemas, pero sí tiñamos unha cultura do consenso e de intentar sacar adiante as cousas de maneira consensuada. Penso que se perdeu moito desa cultura política que é común a todas as
as correntes do soberanismo e, bueno, penso que isto está en bastante declive. E, sobre todo, tiñamos unha cousa que creo que tamén é bon mentar, que tiñamos unha ausencia total de subvencións e de diñeiro, éramos pobres, é dicir, eu moitas veces me teño preguntado como facíamos as campañas. Porque aparte de que éramos poucos, tiñamos unha cuota, bueno, sí, grande, pero, bueno, as campañas custan cuartos, sobre todo a publicidade e todas estas cousas. E, bueno, con pouco amañábamos para amplificar bastante o noso discurso. E, bueno, penso que vou no deixar por aquí, porque dentro dos repertorios no texto remata. Ben, gustaríame dicir que aínda faltan moitas cousas por analizar e por responder e preguntas. O compañeiro evocou moitas, pero creo que na cabeza de todos e todas hai que é aquelo que nos moviliza, que nos emociona, que nos pon ao lado do compañeiro e da compañeira. Eu creo que iso é a cultura, non? E, resumindo, listo. Vale, temos 22 minutos para se queredes ir pedindo palabras, vou anotando. Vale, eu tamén tiña unha cuestión porque intentei non intervir moito no comezo para non roubar tempo, mas tamén algo que falábamos un pouco desde a Clara Corbelle, máis que colocar unha xornada de confronto de liñas e de fracasos ou non sei que, como tamén unhas experiencias históricas finitas no tempo, pois como colocalas para un pouco a servizo de construción dun movimento que entendo que todas nos vinculamos un pouco ou nos recoñecemos nun movimento soberanista que decías ti agora, non son etiquetas que no meu espazo tamén se poden empregar ou facemos parte dun movimento de libertación nacional, mas todas un pouco encuadradas e con o noso léxico, con a nosa vestimenta, non sei que, un pouco compartimentadas, mas entendo que existe un desexo de trascender un pouco ás veces esas compartimentacións e de que existise un movimento forte que confrontase co Estado español e confrontase co sistema, non? Entón, tamén un pouco a miña vontade de que sucedese un pouco esta conversa é precisamente, pois, desde outras moitas tendencias. Eu, cando comecei a militar no 2014 ou así, a mí estaba xa unha experiencia que eu vía, xogaba o videoxogo contra Galicia bilingüe na miña computadora. E a nova política sí que coincidín máis como algo externo, non? Militan sempre no mesmo espazo, dentro do BNG marcadamente independentista e socialista. Pois, como todas esas experiencias, esas latencias que tamén comentaba antes o Mario, penso que tamén se deron en relación entre movimentos. Cando comecei a militar había moi boa sintonía como un Briga, ainda que non estivese dentro do BNG, como pontes, non? E creo que as latencias tamén funcionaron en aproximar ou afastar os espazos que fan parte deste grande ecosistema político. A miña pregunta era un pouco se vedes que hai algunhas conclusións ou consellos para trascender un pouco esa compartimentación e procurar un movimento un pouco amplo, sabendo os ingredientes que temos, que é unha forza institucional marcada no BNG ou outras aproximacións que renegan desa, un pouco amplo, pero para ir tamén, e despois estaría o compañeiro con palabra, non sei se alguén máis. Perfecto. Queredes que as vayamos facendo así un pouco, acumulamos e falados o que irades? Sí. Hola, sí, funciona. Moitas grazas aos vos, fixetes un esforzo de síntese impresionante de un ciclo histórico longo, e que creo que a pesar de que podría resumirse en unha
vontade política, disciplinaria e outra revolucionaria, creo que van ter que ten efecto máis relación que pode asimilar a priori. Sobre o que decía David Rodríguez, que creo que fala dun tipo político que particularmente deu incluir a mí mesmo, aquela fase que decía técnicos antes, non vai a hacer unha autocrítica, pois eu creo que había que incluir uns cantos factores máis digamos, nos marcos históricos que aquí se explican o que acontece. Un deles eu creo que é que por arriba a sumisión de Sinisa o resultado do referendo, donde gaña ou non as políticas de austeridade e acaban facendo o sí, eu creo que eso limita completamente as posibilidades de acción política por arriba. Creo que non se pechan ese ciclo de austeridade. No caso español villan impostas tamén desde o goberno central, e creo que iso vai limitar enormemente as posibilidades ou a marxe de acción política, por exemplo, que se chama a nova política. A nova política en Galicia, un par de cuestións que creo que quedaron fora tamén do marco de análise. Unha delas é a experiencia do bipartito. Eu son reacio a empregar o termo fracaso, non creo que o fora, sin embargo é certo que non é reclamado por ningún dos seus protagonistas. Daría pouco chega Amio, chega, por tanto, unha crise do ben legado que se acaba recuperando anos máis tarde. Creo que hai que incluir ese factor tamén na análise. Creo que en Galicia hai algo que tamén debemos incorporar a análise, que é a relevancia que tiveron nos momentos as marchas da dignidade. Creo que aí non encaixa exactamente dentro do que podemos entender o mundo PC, o mundo Comisión Sobres, moito menos, e outro sindicalismo que aí se organiza, un sindicalismo que aquí en Galicia está, sobre todo, representado por la CUR, e que tivo tamén o seu percurso, que era, creo que así se entendía como a resposta obrera ao 15M. Creo que era unha tentativa de politizar nos termos de clase obrera aquilo que se veía como un movimento de clasas medias e que no seu momento tivo, creo que, unha relevancia importante. Creo que debo coincidir, e que sería falso non facelo, sobre as diferenzas irreconciliables internas entre o nacionalismo e o federalismo que chamábamos amablemente daquela, ou a esquerda española, que realmente era o que acabou sendo. Creo que iso era algo que plantexaba problemas cando menos máis alá do ámbito municipal. Creo que cando superábamos ese linear, cando digamos as políticas de Estado, nas que tú tens un pensamiento máis directo a min, aí afloraban máis esas diferenzas en canto a autonomía do suxeito galego que se conformou nese momento. Entón, creo que sí que sería necesario enriquecer a complexidade do asunto. Eu son contrario ás análises sociolóxicos ou políticos, análises que teñen que ver coa conformación ética ou persoal dos grupos humanos que formamos parte dese movimento. Creo que iso tende a despolitizar a análise. Creo que é mellor que vayamos a análise de expectativas de resultados e tamén a análise de que un corpo político que non deu conformado un mimo como un denominador ideolóxico que lle dera corpo. Había aquel tenue, estar en contra do régimen de 78, pero que era moi vago e que realmente non deu conformado nunca un programa común. Non creo que iso ten máis forza analítica ou explicativa do que aconteceu que as diferentes persoais, liderados en competencia do que conformaba ese movimento. E eu creo, escutando falar a María, que sí que houve, que eu creo que cando falamos deste marxismo-leninismo estamos falando en realidade de maoísmo, diso que lle dá un protagonismo especial aos labregos como suxeito político, o campo que rodea a cidade, e que tamén ten que ver en algunha das súas posicións con unha crítica do progreso que creo que está cobrando maior forza cada día. E creo que iso sí que se incorporou nese momento a que se chamou a nova política. Eu creo que houve unha parte desa ideoloxía que sigue subsistindo orgánicamente na forma do sindicato galego, creo que ten ainda esa concepción presente, que vai ter unha deputada histórica no seu momento, como Olivia Senra, no
representando a AGE ou que ten que ver tamén coa propia posición que representa Antón Sánchez. E dentro do que eu vi máis personalmente, que non é a miña cultura política, debo dicir, pois eu creo que sí que cambiou nesas formas que teñen que ver co decrecentismo, por exemplo, non? Como algo que se incorpora como unha especie como de tentativa de aliviar os efectos máis duros da praxe do goberno, no marco capitalista no que estamos, e en segundo lugar a asamblea e o consenso, non? Que na miña particular experiencia pois non foron as formas máis honestas de organizar a vida política. Nada máis que gracias. Igual, porque si non despois penso que nos vamos a, por lo menos por lo que me nos bueno, dicir sobre o primeiro que tu reflexionaste, non? Eu, como cumprín hai pouco 50 anos, xa empezo a considerarme así como Roberto. Entón, eu creo que eso me dá tamén cambios na perspectiva de moitas cousas, non só da política, non? Seguramente cando teña 70 pensarei que cando eu teña 50 era un matado e terei outra visión ainda máis completa das cousas, non? Pero eu despois desta experiencia e do que, bueno, eu analizo como un fracaso relativo. O que pasa é que, digamos que a parte que non fracasou é un pouco inconfesable. En que sentido digo isto? Eu creo que a existencia de Anova si cumpliu unha función. O que pasa é que é unha función non tanto na política pública como na política orgánica ou, digamos, por decirlo así, falando en plata. Eu penso que a existencia da nova Irmandade Nacionalista conseguiu poñer a trancos o que iba a ser unha entrada directa da esquerda española e iba a ocupar un espazo que tradicionalmente sempre ocupou o nacionalismo, que é o espazo a esquerda do PSOE. Eu penso que de toda a lectura que eu fago deste período, eso é o que salvo. Eu creo que, e nesse sentido, eu creo que houbo que facer iso. No que a min respecta, cando eu decido inmiscuirme nesto, unha da miña perspectiva era isto, é dicir, aquí ven unha onda que de alguma forma xa estaba, xa se intuía o Gran Madrid que hoxe vemos que condiciona totalmente a vida política do Estado español, económica, cultural, mediática, a todos os niveis. Eu nos primeiros compases do 15M, a mesma noite da Porta do Sol, e o deixei escrito, vin unha que aquilo tiña moito de movimento de clases medias insatisfeitas, e dúas que iso era unha corrente, era unha expresión do poder de Madrid como irradiador, hasta o punto de que conseguía que nas cidades galegas aparecesen movilizacións nas que o nacionalismo non estaba presente, nas que directamente a lingua galega non estaba presente. Entón, eu nese momento pensei que había que facer algo. Non só eu, evidentemente. E a lectura que fixe é que nese momento o BNG non reaccionou. Non soubo reaccionar ante o que viña, non soubo ler o que estaba pasando. Eu creo que estaban na lectura do 15M, é dicir, estaban podemos dicir que salvaron a situación, poden facer unha lectura retrospectiva de nós tiñamos razón, pero é a posteriori. É a posteriori e porque no medio pasaron moitas cousas. Entón, eu aí é onde sí que reivindico a necesidade de ternos enzoufado neso, non? E participar neses espazos que eran moi incómodos moitas veces. Xa pensamos aquelas asambleas do 15M en Vigo e tal, para min era unha chaladura directamente, era unha chaladura, unha cousa moi rara, pero bueno, había que estar aí. Entón, todo isto ven a conto a que despois desta experiencia o que recomendo, se podo recomendar algo
a quen pida a recomendación, é igual baixar un pouco os pistóns. É dicir, eu neste momento, por exemplo, a primeira palabra resistencia se me parece moi valiosa. É dicir, a cousa de somos resistencialistas, pero a que hai que aspirar a tal. Bueno, hai que aspirar se podemos, estamos en condicións, hai condicións, pero a veces simplemente resistir non é pouca cousa, porque o que temos diante é unha pisonadora de tal calibre que resistir é triunfar xa. Entón, eu xa, primeiro, baixar pistóns, é dicir, resistir xa é algo. Se estamos aquí, xa é algo. E despois, que eu penso que foi unha patoloxía de todo este tempo, é a hiperactividade. Creo que está moi vinculada a eso tamén a mocidade. Unha urxencia de creer que hai que estar continuamente facendo cousas. Claro, neste período foi totalmente histérico, porque era un continuo de escisión, siglas, logotipos, non sei que. Todo eso non vale para nada. Entón, un pouco de calma, un pouco de ver que as cousas, os cambios son moi lentos, o traballo que cada un de nós podemos facer é moi pequeniño, pero darlle valor ao traballo pequeniño, porque o traballo pequeniño vale, é o que podemos facer, é o que podemos facer. Como dixen antes, non estamos nun momento leninista, non temos esas, e ademais non sabemos como facer. Se o pensamos honestamente, non sabemos como facer. O máis que podemos facer é capear no plano electoral, no plano de organización popular, no que podemos. Sobre o que decías ti, Alberto, estou de acordo contigo, si efectivamente non nomei as marchas da dignidade, que penso que foi dentro daquilo unha experiencia do mellor, e si me pareceu interesante o que dixeches de Sirisa, porque si creo que marcou un pouco un límite, o sea, de alguma maneira a toda esa corrente se lle puxo unha parede diante de dicir, ides chegar hasta aquí, pero de aquí non ides pasar. Pero tamén creo que había outra cousa, que ese movimento xogaba coa ambigüidade, precisamente pola súa natureza, porque era moi heteroxéneo, e porque para min había tamén un pouco de vaporosidade ideolóxica. E eu creo que, por exemplo, o debate da cuestión da Unión Europea e do euro nunca se deu claramente. Nunca se lle dixo a xente claramente o que significaba o euro, que problemas iba a causar. Entón, aquí se falaba de vamos cambiar todo, vamos non sei que, pero ninguén explicaba realmente, pero aquí hai unhas cousas obxectivas que che van a impedir facer calquera tipo de transformación mínimamente socialdemócrata, non falamos de máis. Bueno, pois nin socialdemocracia íbamos poder facer, pero ninguén se atrevía a decir eso claramente. E aquí tamén enlazo un pouco co percorrido que eu fixen, non? Eu creo que toda esta época de movimentista e cosmopolita, posnacional e todo isto, de alguna forma o tema europeísta entrou tamén moito neso. Non o mellor aliñado co europeísmo oficial, pero de alguna forma sí unha visión, posnacional. E entón, para articular un discurso duro nese contexto, cando parte da túa xente están estas claves posnacionais ou posestatais, é moi difícil facer un discurso duro e claro do que compre facer, non? E eu, por poñer un exemplo, remato xa que me estou aquí liando, no contexto grego o debate era Varoufakis, Lapavitsas, os dous economistas. Varoufakis non aclaraba exactamente o que había que facer e Lapavitsas falaba claramente. Aquí o que temos que facer é salir do euro. E iso era o que podía facer algo que pasara. Grecia se convertiría en paria, o mesmo que lle pasaría a España, a Italia e a quen o fixese. Pero claro, eso era o revolucionario. Eso é comparable ao que noutras épocas faría Cuba, ou faría Vietnam, ou faría tal. Neste momento histórico era iso. Pero claro, ninguén se atrevía. Por qué? Porque a propia composición social dese movimento, e aquí vou co tema ético como un reflexo das condicións económicas. Era de clase media. Era material, pero tamén a nivel de expectativas, de pensamento. Entón, esta xente non podía decir iso. E desde logo Podemos, que era ao final que embarcaba o discurso para todos, gustasenos máis ou menos, non se metía con eso. Para mí tamén é parte tamén do fracaso.
Bueno, recomendacións tampouco me atrevo a decir moitas. Eu creo que é común a todos e a todas moitas veces cando estamos na vida militante esa sensación de pérdida de control das cousas e que os feitos van sucedendo sin que nós teñamos a veces moita influencia. Estamos aí facendo cousas, pero en realidade o devir histórico moitas veces pásanos por riba. Entón eu creo que todas as cousas que pasan son necesarias. E ás veces tamén detecto certo autofustigamento sobre nós mesmas e se cadra nos centramos moitas veces no malo, no pior e poucas veces no bon. Penso que como Pope temos moito que dizer e tampouco temos que estar aí continuamente. Oxalá tivéramos espacios comuns de falar estas cousas abertamente e con tranquilidade, que creo que ás veces faltaron, non? Eu recomendacións? Pois poucas, a ver, non moitas. Morreu unha compañeira nosa fai unha temporada, non sei, o mellor un mes ou así, África Leira. Vou volver chorar, pero bueno, ela decía que non se lle pode facer moito caso aos jefecillos, entre aspas, e creo que é unha boa recomendación na militancia e en xeral na vida. E xa, que temos un día. Vou ser moi breve. Collendo a idea do fracaso relativo e enfocando neste ecosistema de organizacións, eu sí que creo que estas organizacións que, bueno, agora se fala de fracaso e que realmente hai que tener en conta que tamén foron un espello para o BNG, o BNG non moito para poder dicir que non teníamos razón, por o camiño recolleron cosas, non? A pregunta era que vedes vos da nova política no BNG. Bueno, porque a nova política cambiou toda a política, non foron só eles cando desapareceron, por ver como estaban as cosas antes. Algo cambiou, porque tamén nese sentido toda esta experiencia de organizacións independentistas ou a base do BNG, a BNG tamén é un espello que ten aí, tamén ten que dicir, nós tamén somos independentistas, ou nós tamén somos, ten que recoller certas cosas. Entón, que vedes vos, no caso de David, da nova política, e no caso de AMI, pois que ao final tamén ves que militantes daquela época, pois o mellor como ven un bar menor, pois acaban militando no BNG, non? Que tamén influen na súa constitución e no seu pensamento colectivo. Entón, se vos vedes algo desde que falades no BNG, pois no BNG falado como a forza hexemónica que podemos ver tamén como un rexistro de uns estratos do que foi quedando de toda esta historia política na organización que existe agora mesmo. Bueno, brevemente, sí que penso que hai unha evolución de posicionamentos do BNG. Tampouco me vou meter aí moito porque descoñezo bastante non estou en primeira liña política, tampouco sei exactamente que debates hai por aí, pero sí que penso que hai unha evolución de posturas. Hoxe o BNG a nivel político penso que no contexto do Estado español tendo os posicionamentos máis avanzados que hai dentro de todo o panorama da esquerda, vamos chamarlle estatal, ou das nacións sin Estado. Que cousas nosas ou que, digamos, que podemos nós axudar niso, porque, bueno, penso que ao final compartimos todos cultura política e uns de outros nos influimos, e evidentemente sí que se marcan hexemonías, sí que se marcan camiños. Bueno, pois por poñer un exemplo, penso que a reivindicación da proclamación da República Galega no 31 ninguén falara diso antes do independentismo e hoxe eu creo que é un lugar común máis ou menos aceptado e que todas celebramos e creo que fai parte deses vasos comunicantes que hai entre familias que creo que é como nos temos que considerar ao final. Eu o que creo que é un erro pensar que calquera movimento por si mesmo
vai facer unha reflexión e vai autocorrexirse, tal. Creo que na historia ese tipo de fenómenos se dan a base de pura dialéctica, pois como se deu neste caso, escisión, outro experimento, conclusións, e ao final quen representaba un polo, digamos, inmobilista acaba recollendo parte, e eso é unha cuestión de dialéctica histórica, e eu creo que o BNG fixo eso. Evidentemente ninguén vai dicilo porque estas cousas non se din, estas cousas fanse simplemente. Entón o BNG claro que fixo, o BNG claro que tomou nota, e eu creo que a parte lle está dando resultados. Creo que a conexión do BNG, por exemplo, con xeracións máis novas agora mellorou a respecto da conexión que tiña na época do 15M. Entón aí se tomou nota. Hai un libro de Xosé Ramón Quintana que é unha historia do BNG, escrita, digamos, sin gran paixón militante, é unha persona que non é alguén da UPG, nin alguén, unha historia bastante obxectiva, pero que a conclusión que saque dese libro me pareceu moi boa, porque é o que ven dicindo que o BNG, sobre todo a UPG, que é ao final quen decide para onde vai a nave, é lenta cambiando, pero cambia. É lenta, pero ten moita capacidade para ir adaptándose. E eu creo que eso é certo. Bueno, esa tamén, para mí tamén foi unha aprendizaxe no persoal, o que dicía antes, a veces temos moitas presas, de querer que todo se faga moi rápido, e as organizacións tamén, canto máis grandes son máis lentas, porque teñen que responder a un abano social moito máis amplo. Teñen compromisos institucionais a distintas escalas, é todo moito máis complicado que nunha organización pequena onde faz unha asamblea e cambias de rumbo ou dis, ora vamos por aquí e tal. Entón eu creo que o BNG sí que incorpora, o que pasa é que incorpora o seu ritmo. Pero despois eu tamén creo que o BNG ten unha, aparte do que dixo María, de que hoxe por hoxe eu penso que das forzas que están no plano institucional, a esquerda partidaria, eu penso que a que ten unha posición máis nítidamente na esquerda de todas, eu penso que neste momento incluso máis que Bildu en moitos aspectos, xa non falemos en plano xeopolítico, todo este tipo de cuestións, e ao mesmo tempo ten esta outra faceta. Eu penso que aprenderon da experiencia nova política, sobre todo a cuestión comunicativa. Eu penso que se nota moitísimo que a forma de proxectar a figura de Ana Pontón e as campañas electorais afinaron moitísimo, e eu penso que agora hai un equipo de xente moi capaz neste plano comunicativo a hora de abordar campañas electorais. Penso que hai xente aí agora moi brillante, e despois penso que o BNG ten outra cuestión, que ten esta capacidade de ocupar un espazo moi amplo, de forma que facerlle oposición ao BNG desde a esquerda é moi complicado. Por isto que digo, porque nos principios fundacionais e en certos posicionamentos duros ten unha posición moi á esquerda a respecto da media da poboación galega, moi á esquerda. Entón é moi complicado facerlle oposición desde a esquerda. E iso tamén na etapa AGE e o que veu despois, penso que tamén se experimentou, porque cando eles notan unha oposición cara a esquerda, van todos, escórase todo moito máis á esquerda e te achican, e te acabas tú quedando como máis de dereitas que eles, claro. Saben moverse moi ben, non? E en cambio, cando xa non hai ameaza, pois distenden, non? Pero bueno, eu isto todo o vexo como unha virtude. Este é un partido que pensa e que reacciona ao seu ritmo, pero que reacciona. Vale, pois, ata aquí a sesión da mañá. Como indicaba antes, volvemos ás 4. Agora saímos xa de alguna compañera que nos dirixa. Iso está, que nos anotastes, un xantar preparado así un pouco comunitario que podes disfrutar na cafetería do Paro. Obrigada.